era visto. Kevin pensionista. Non sabedes a última. O venres pasado, o noso Kevin case leva por diante co quad a unha parella da Guardia Civil. Resultado, 3 semanas de servizos sociais na residencia da terceira idade. Pobres vellos, non saben o que se lles ven en riba. Que non quero ir! Que pensas que che están dando a elixir, payaso? É unha condena, mandan chile e tes que ir e punto. É como ir ao cárcere, non tes elección, ou como cando el che manda a facer os recados. A túa opinión non conta. Ah, xa claro, é como o cárcere. O cárcere é 100.000 millóns de veces mellor que ir a unha residencia de vellos. Non ves que no cárcere podes dar paseos polo patio, fas pesas, tatús, fas túneles, duchas en pelotas. Pero que fas nunha residencia de vellos? Non fas nada, tomar pastillas. O que che manden é punto. Veña, arrea diante miña, pasa. Mierda! Home, xa me fogo. O primeiro día foi rosmando e volveu rosmando, normal. Pero o segundo día, sí, xa ia medio contento un dos vellos, Agora, o terceiro día, non me digades por qué, pero empecé a notar que algo non ia alá moi ben. Toma. Para, non me botes destas cousas. Toma, muller. Pero non queres cereais? Non quero, eso é papillería. Eu quero sopas. De todo a vida. Pan, leite, máis nada. Aí está. Xa meu pai en paz descanse, non almorzaba outra cousa, o tipo, Seguro que morreu de vello. Non hai nada mellor para empezar o día que tomar unhas sopas e un paseo. Non vas ir a ver os vellos hoxe á residencia? Vou. Pero quedei con eles para ir dar un paseo hasta a pista para ver como van as obras. Ai, os vellos son moi amigos de mirar nas obras, sí. Parece que vai quedar bo día, Porque noto eu que os cadrís non me doen tanto. Pero que che pasou logo? Os cadrís, muller. Pero bueno, non pasa nada. Que xa lle tomei 4 talidoles e... Parece que eu vou moito mellor, que mira. Moito mellor. Estamos un pouco disto. A mañá vai ver as obras. Ao mediodía escoito a parte en Radio Nacional. E pola tarde dis que se ten que mirar a próstata. Non me digades, pero eu penso que está pasando o tempo demais cos vellos, e non sabedes a última. Onte díxome que si ia facer do Real Madrid. Mátame camión. Pois o que eu che diga, Puscas. O teu pai foi o mellor medio volante zurdo que houbo en toda a comarca. Ese sí que sabía xogar ben o fútbol, Que burradas dis, payaso, que burradas dis. E cando morreu seu pai ti ainda non naceras. Deixa falar o chaval, home, deixa falar. É como este cando se pon a falar de Lolita. Que Lolita eu non digo que sea mala, pero a que era boa. A que era boa era condenada da nai. Ai, falaches, Kevin, e cantas fronteras. Bueno, pois vou orinar. Que xa me está avisando a próstata. Veña. Bueno, a cabeza te non todo. Pero vos mirade, paio. Está aducido e perdido. Foi meterse de cheo na terceira idade e non nos dou sacao de aí. Non dá saído. Non digas parvadas, Moncho. Se eu nunca vin tan sensato o teu chaval, home. Inteligente, sensato, mesurado. Estáche madurando, Moncho, estáche madurando. Madurando, sí, home, sí. O que está é podre. Estes insensatos, en lugar de axudarme, ainda lle rían as grazas. Ai, a ver... Este é Coristol. Este é moi bo, este é pouco colesterol. A mí está vindo fantástica. A ver, e esta? Reumol. Este ben empomada, este é para reuma. Pero claro que está vindo un inverno tan frío. Pero cala ti a boca, burra bella. Vernos fríos eran os dantes. Si que eran invernos. E aquelas nevaradas e todas tronadas. Estaba para mentir. Verdade é que dá gusto toparse con xente como a ti, Kevin, que teña memoria das cousas. Sí, señor. Tómalle un chiquito, veña, que invita a casa. Che vou dicir que non, neno. Puscas invitando a un cliente. Nunca tal se viu. Pero máis raro ainda veu despois, Kevin dixo non sei que de que tiña algo da úlcera e que marchaba, que non bebía nada máis porque quedara cunha amiga para tomar un café. Cunha amiga? Quen carallo será a tipa esa?
Aí quedase. Que boa man ten vostede para o cinquillo, dona Hortensia? Xa a súa nai xogaba moi ben. E mira el Selmito, en cambio, nada de nada. Non ten maña ningunha pras cartas. Iso é a juventud, dona Hortensia, que agora só teñen a cabeza para festas. Ai, mira que hora é e aínda sen chegar a casa. Ate o encurto, dona Hortensia, fágame caso, que non se lle desmande. Xogue. Bueno, aí vai. Pero vamos a ver, don Anselmo. Estame dicindo que meu Kevin e súa nai... Tal como cho conto, Moncho. Onte non me deixaron cear no salón. Sei que tiñan partida de cartas. E esta mañá, mamá díxome que marchaba de viaxe cos vellos da residencia. Pero ese é normal, é o que teñen que facer ao seu tempo. Pero eso non creo que sexa cousa do meu Kevin. É de Kevin, sí que de Kevin. Diz que é o líder de toda a canta terceira idade hai en Lameiro. Organizouno todo ele. A ver, pode ser que lle sentase mal o sintrón ou esas choias que toman eles e tal, pero... de aí a organizar nada... Ainda así, non me puiden resistir a seguir investigando. Toma aí, este o xarabe, non? Este é a crema das frigas... A ver, como que ha venido? Pero como que ha venido? Como que ha venido? En que vai ser? En autobús, Paspán! Son 17 horas de viaxe, pero menos mal que levo esto para o dor de costas que me vai dar despois. Dor de costas, nin que caraca. A quen che paga a viaxe, Como que me paga? A pensión, home! Que me vai pagar? A pensión, caralho! Que pensión, vamos? Hai 4 meses que non lle solto perra chica, nin un can para ir ao botellón. O rapaz está ido, demente total, senil perdido, non ten nin riego sanguíneo xa nada. Había que aplicarlle un tratamento de choque. Céntrate porque... Mira pa aquí. Este que está aquí é ti. É isto no que estás montado. É o que máis queres neste mundo, o teu cuar. Mira que bo mozo eres. Ai, Dios. Mira que noviño estaba aquí, E fíjate que bonitas eran as fotos de antes e non hai agora que sacan con móvil. Que di? Papá, hostias, que dis? Esta foto que teixe a semana pasada cando che fomos estar ao cuartel da Guardia Civil. O cuartel? Iso era o que che facía falta a ti, que tiñas que ir a Mili, non como fun eu. Que eu estive alá na Mili, acórdome ben, en Manzanares del Real, cuarto regimiento de artillería. E lá estaba un sargento que era malísimo, chamábase o sargento Pumares. Mira que fixen meus guardias, pero... Contoume toda a canta jarda fixera na garita. Bueno, faloume de non sei que comandante tal, das noites que pasaron no calabozo, incluso me falou do Cetne, o fusil que levaban. Conclusión, o tipo está tolo perdido, de remate, e marchou para Benidorm. Que tan listo é o noso chaval. Siendo, saltou da adolescencia, que é a época máis feliz da vida, a vellez, que é a segunda época máis feliz da vida. Meu pobre, é un tantarame, tío. Do meu pobre nada, Elvira, por favor. Evitou toda canta miseria aí na existencia humana, todo. Hipotecas, fillos, descensos do dépor, a cola do paro, todo. Que maravilla de chaval, que tan listo. É un portento de rapaz. Pois xa levaría o móvil, porque ainda che me extraña ben que non chamara, Deixo estar, muller, deixo estar. A tal hora ha de estar canai de don Anselmo por aí de picos pardos. Mira, e nós aquí tranquiliños, e vendo o lugar tranquilamente. ¡Ya cheguei! Hola! Ai, que bonitinho, que tal? Ai, traía moita fame, que decía? Ai. Era visto. Di o refrán que non hai felicidade que 100 anos dure. O carallo 29. Aquí en Lameiro non hai felicidade que dure unha triste semana. Pois digo, que se non marcho dali, bueno, acaban comigo, vaya ritmo teñen os tipos, Meña todos os días de festas, que si pastilleo, que si a sair en pelotas, a andar polo pasillo, a meterse nunha habitación a outra. Mírate pros vellos, Ai, non che conto detalles, mamá, porque senón non durmes nunha semana, Póker, drogas, sexo, e unha música rarísima que escoitan eles que se chama... Zarzuela. ¡Zarzuela! ¡Esa! ¡Espantosa! ¡Ahí! ¡Métese aquí no cerebro! ¡Mira! ¡Fiel! ¡Espada triunfar! Ala, Kevin, ala, que xa pasou, xa estás na calciña, meu rei. Ahora estás aquí con papá e con mamá
xuntiños e vamos ver o luar todos xuntos, Ven. O luar? Sí. Sí. Sí, que vou ver o luar. Sí, home, sí. Estou para ver o luar. Eu que vou ver para o botellón agora mesmo. Sí, o luar. Mira que escurila. Ai. É lei de vida. Foi chegar e, ala, xa está na rúa outra vez. Tranquila, cariño, nós quedamos aquí vendo o luar. Mira o consorcio. Non eran 7. Van quedando menos. A porcelana. A miña Elvira marchou uns días xunta a familia a facerlle unha visita, o de sempre. E agora teño que quedar eu ao cargo de todo. Non hai problema ningún, isto non é nada. O de limpar que é? Eso é pecata minuta, me vai a poder. Eso a min dáseme ben, non ten ciencia ninguna. Se va al Caimán, se va al Caimán. Se va para Camariña, se va al Caimán. Ai, mamá, agora sí que a fixemos boa. O cariño que lle tiña a Elvira a bailarina que nos regalara a tía Nievitas. E que fago agora, Que fago? Xa sei. Vou mir concentrar a de Pusca, sí. A ver se penso nada. E se non penso en nada, se non se me ocorre nada, polo menos mangolle un cacharro e o caralho. Non sei, eu creo que se a ve a Elvira vaise decatar de que está rota. Non me sei, que as mulleres para isto teñen un sexto sentido. A ver, teño que facer algo, macho. Ti sabes o que lle gustaba esta figura de Elvira? Xa non sei canto tempo hai que a tiña. E por que non lle compras outra? Xa fu mirar o Chino Yu. Pasa que ti sabes o que costan estas merdas. 300 euros. Unha millonada. Como 300 euros? Unha cousa destas. Carallo, daquela canto valerá un cuadro de Velázquez. Eu quería comprar unhas merinas desas para poñer aquí valerán que 400 euros. Que barbaridade. Burrada, non meteu un peso nunha figura desta nin morto, oíste. Ti se habla de cousas que se poden comprar con eses cartos. Home, claro. Comida, produtos básicos. Claro, produtos básicos, Vires encher aquí a viños ao Puscas. Pois algo terás que facer. Por que non a pegas? Boa idea. E con que? Con cuspes non é bo pegala, porque ao principio aguanta ben, pero despois desfaime. Que cuspe, non dixas burradas, Puscas. O que hai que facer é utilizar cola super rápida desa que hai. Pero que tan ignorante eres, macho. Aquí o mellor que podes botarlle silicona. Silicona. Silicona que silicona. Para que quede ben estas cousas hai que poñerlle cola super rápida, punto. Pero como? Pero vamos a ver. Pero si ti con que crees que puxeron as estatuas todas de Grecia e de Roma? Con cola super rápida, mona, con silicona, senón non estaban hoxe de pé como Paco. Estaban así de pé. Claro que non estaban. Se puxeran cola super rápida, tiñan as pernas e os brazos enteros. Entende? Bueno, sabía eu de sobra como ia acabar aquilo. Unha discusión das clásicas das nosas de 20 horas sobre que cola é mellor, sobre a arte e sobre Lotina. Si xa sei que Lotina sempre sai nas nosas discusións, pero é que un tipo que baixa 5 equipos a segunda non é para menos. Bueno, o caso é que vin pegar a figuriña a casa e Elvira nin se vai decatar. Voulle a deixar como nova, xa veredes. Que? Traballo fino, Por aí non se vai dar conta na vida. Pero que dis, papá? Pero si isto é un auténtico desastre. Está moi mal pegado. Que deixame, se non te fixas moito, nin te decatas, Está prácticamente igual, mira para aquí. Si, nin te decatas, papá, vais a decatar enseguida. Por que non lle compras outra? Non, carallo, 29, ti sabes o que costan? 300 euros, amigo. 300 euros! Pero que dis, home? Si seo de un sitio onde as fan prácticamente iguais e as hai ali que son cuspidiñas a esta, por 20 euros. Queres que che vai eu a por unha? Seguro que mamá ali se decata e seguro que prefire a nova a antiga. E diredes vos, que lince este Kevin, Que ben solucionou o tema da figura. Era boa. Atento, ¡Tachán! Que merda é isto? Como que? Aquí é igualiño. Está ben, E por 20 euros, non me digas. Porque, mira, aforras un montón. Costaban 300 euros. E con isto costa 20. Pois... Bueno, aforras un montón de cartos, papá, A ver, payaso, ti non ves que non se parecen en nada, en nada. Como que non, papá? Que ti non ves que colles e podes poñer o nariz así, despois podes poñer o brazo así, pa... A poñer vouche poñer o ti, mira que ben, José, non lle ensinos isto a tua naya. Sabe Dios o que tal pode facer se ve isto en vez de ver a súa querida figura. Que desastre, amigos. Pois nada,
Agora a conseguir os 300 euros para comprar a figura nova. 300 euros de adianto, Moncho. 300 euros son moitos cartos. Déixame pensalo. Xa pensei, e a resposta é non. E non insistas. A ver, por favor, se mos adianta, veñolle traballar 3 domingos gratis. 3 domingos. E faz os pés a mamá? Ai, pois se queres eses cartos... Bueno, está ben, acepto. Pois xa podes empezar agora mesmo. E falle ben os callos, Moncho, todos. Veña, desgraciado. Ai, que horror, que ásperas tesas mans. Mira que es preguiceiro, E logo tesme que poñer unha lavativa, biches? Da lavativa non me dixo nada don Anselmo, Como sodes a xente nova, que pouco vos implicades. Que experiencia, amigos. Creo que non me vou poder esquecer desto na vida. Foi o peor que me pasou nunca. Pero bueno, todo sexa por poder comprarlle a Elvira a figura que máis lle guste. Sí. Así polo menos ela non se decata. E que é o que máis quere neste mundo? Isto é a mantequilla tulipán. Xa ves que moito coidei da casa mentres ti non estabas, Sí, xa vexo, sí. Todo cheo de lixo. Que dis, muller, que dis? Farteime de limpar, E nunca eu nada, pero nada ao chan. Que bien, que bien. Cousas miñas, cariño. Buah, ui, esa figura que tanto che gusta. Irei por ela todo o tempo, coidei dela de maravilla. Ei, mamá! Xa viñeche, Mira que che comprei. Para min? Sí, pa ti. Tan parvo é Kevin. Súa nai vai no matar. Eu encantado, Menos mal que gastei todos eses cartos na figura, senón... Kevin, isto é... Dalle, Elvira, dalle do revés. É o mellor regalo que me fixeron na miña vida. Gracias, pillilla. Oi, meu rei, moitas gracias. Pero que dis, muller, se esta é unha parvada de boneco para rapaces. E aparte, mira, calle todo. Os brazos, as orellas, os ollos. É unha das vantaxes do señor Potato, pódelo poñer como queira. Este nena aquí xenterón, ai, meu filliño, moitas gracias. Nada, xa sabía que che ia gustar. Esa é unha estupidez de boneco, é unha carallada. Que dis carallada? É un regalo do meu fillo que gastou os seus cartiños para darmo a min, entendes? O que non podía ser é que Kevin levara o mérito cando fun eu o que tivo que andarlle nos pés a dona Hortensia para comprarlle a figura a Elvira. No, Elvira, no, caralladas. A ti é que che guste a figura esta. Esta? Sí, esta. Carísima e tes moito cariño. Pois sabes o que pago eu con este? Que paso? Pero por que rompes aí? Por que rompes? Pois porque nunca me gustou. Vas comparar iso con Mr. Potato, hombre. Hombre, como vou comparar se costa 300 euros? 300 euros. Iso serán as de verdade. Esta comprei na feira de Santa Comba, non chegou nin aos 3 euros. Hai que ser ben parvo. Pagar 300 euros por esa merda. Parvo perdido. Ai, meu filliño, moitas gracias polo esforzo, corazón. Ai, canto te agradezo. Esforzo? Eu sí que sei o que é esforzo de verdade, por comprar unha figura desas. Esforzo de verdade. Veña, preguiceiro, dalle frío. Pois... Ai, Moncho, que desagradable. Tesas más moi frías. Mamá e eu somos de pés delicados. Cabronazo. Moi ben, Anselmito, moi ben. Anselmo namorado. Non sabedes lo que tal pasou o outro día. Non o ides crer. Don Anselmo saiu de carallada co seu amigo Alvarito e ligou. Non só eso, namorouse, amigos. Está namorado perdido, parece un rapaz. Non me credes? Eu tamén che quero moito, Margarida. Sí. E botote moito de menos. Hai tanto que non nos vemos. Polo menos media hora. Unha eternidade. Sí. Vale. Adeus. Colga ti primeiro. Non, ti primeiro. Está ben. Os dous ao tempo,
1, 2 e 3. Ves, un colgaches. Está raro ou non está raro? É o amor, que fai que teña un comportamento extraño, extrañísimo, increíble nel. Son un home novo, diferente, feliz, completo. Na miña vida tiña experimentado sensacións como estas. Pusquis, Moncho, Lino. Pero eso ten mala pinta. Non será gripe, don Anselmo. Este non é moi forte. Non, é o amor. O amor. E quero compartilo con todos vos. Por favor, pon aí unha ronda de bebidas. E os cacahuetes para todos. Home, que detalle. Xa podía invitar a unhas nécoras, pero tampouco íamos dicir que non. Bebed a miña saúde e dese anxo chamado Margarida. Canto me alegro por vostede, don Anselmo. Grazas, Moncho, grazas. Por certo, teño que tratar contigo un asunto delicado. Non, vostede dirá, home, por favor, xa sabe que aquí me ten pro que queira. Verás, quería consumar o meu amor con Margarida. Ti, xa me entendes? Claro. Pois agora, ainda que me maten, non... Home, Moncho, por favor. Somos un home, unha muller. Eu quería facer o amor con Margarida. E a coa cochinada. O tipo quero o consello dun experto. Era visto. Vostede tranquilo, don Anselmo, que está aquí papá. Antes de nada, déixese de preliminares. Están totalmente sobrevalorados. Moncho, non iso, home. O que quero dicir é que, como comprenderás, ela é unha muller con clase. E non a vou levar a un hostal ou a un hotel de carretera. Era eso. Pois claro que non, claro que non. E ti xa sabes que mamá é calquera cousa menos liberal. E no asunto de levar mulleres a casa non está moi a favor. Xa, claro. Así que preciso que me deixes a túa casa para facer o amor con Margarida. Como? Como lle vou deixar a miña casa? O meu sofá, por favor, despois que pago eu sento a ver o lugar ali con todo aquilo por ali. Tranquilo. Non quero o teu sofá. Quero a cama, a túa cama. Contarlle iso a Elvira, amigos, non foi precisamente o que poderíamos chamar pataca minuta. Pero como dimos deixar a nosa cama, Moncho? Onde se viu, home? A ver, Elvira, é un favor que lle facemos, muller. Mira, toma como se fose unha especie de investimento. Don Anselmo casa ca Margarida esa, e despois a quen lle deixa a empresa, A papá. O noso leito, Moncho, o noso leito. Mira, solve pensalo. Dame un noxo que te... Bueno, e tranquilo, ademais vai ser un momentiño de nada porque don Anselmo, meu pobre, xa non está pa moito trozo. Ao final acabeina convencendo de que só ia ser unha vez. O que pasa é que don Anselmo resultou ser máis fogoso do que eu pensaba, carallo. Así. Afóntalo outra vez. Afóntame máis. Un cuarto. A culpa é dos médicos, hai que reparten Viagra como se fosen lacasitos. E despois pasa o que pasa. Miriña, non me mires así, muller, que vai ser hoxe na máis, e despois máis nada, xuro. A ver, queremos dormir. Tiveron toda a noite dando e veña, teu pau, miña mareada. E non foi esa vez na máis, non. Que don Anselmo non tiña parada. Incluso foi cando non estaba apalabrado. Ai, pensar que ese vello estivo aquí na nosa cama. Dame un noxo que... É mellor non pensar no asunto, xa está, esquecio, Moncho, ocórreseme un xeito para borrar a pegada de don Anselmo nesta cama. Así é como. Ven pra cá, tigre, que che vou dar un repaso. Perdón. Por eso. Don Anselmo, vostede nunca molesta, por favor, pero que quere, Que me prestedes un momento a cama. Margarida e eu temos un apuro. Tens que entendelo. Pero, onde se viu semellante cousa, don Anselmo? Non dixo nada. É que non teño tempo para explicacións. Marcha, mira que ti tes unha lengua. Tal. por favor. Bueno, unha toalliña, don Anselmo. Elvira intentou que razoase, pero... A mí tamén. Escoitan os ruidos terribles, estremecedores, teño medo. Sí, amigo, sí. A cousa era terrible. Pero non quedou aí, Dona Hortensia quería falar comigo sobre a moza do seu fillo. Moncho, desgraciado. Anselmito anda cunha lagarta. Pero por que di eso? A min non me engana.
bota desodorizante e lava os dentes todos os días. Bueno, muller, iso fago eu cada mes tamén, así unha vez ao mes. Será por higiene? Non! É sentimento de culpa. Saber onde mete a boca. Que noxo! Esa pendanga vaime quitar todo. Vaime botar na casa. A unha pobre bella como a min, que nunca lle fixo mal a ninguén. Pois mire, agora aínda que me mate, eu non sei de que me fala, Eu non sei nada. Ti tamén me queres botar da casa, Desgraciado, maleante, preguiceiro, condenado. Ai, pecho. Unha pobre vella. Si, home, si, era boa. Unha bruxa, amigos, unha bruxa. Eu non lle digo nada nito. Cando don Anselmo case coa tipa esa, é que deu a fronte da empresa a ver quen ri. Papá. Moncho, traio planes novos para esta empresa que creo van ser do teu agrado. Oh, non me digas así. Sí. Onte estiven falando coa miña noiva Margarida e estuvo revisando os papeles e vai facer unha reestructuración. Bueno, esa muller é listísima, é unha sabia. Vi que sí. Estivo facendo números e chegou á conclusión de que ti, Moncho, cobras moito. Normal. Como? Máis vais establecer aquí en Meiro e comprenderás que teño que darlle un posto de responsabilidade. Vaise poñer ao mando. Vai ser a miña xefa? Naturalmente. E trae ideas novas, Moncho. Ideas novas. Primeiro, reducción de salarios, aumento de horas de traballo. E o que se poña tonto, a rúa. Vamos apañados, non? É unha muller maravillosa e vaite acostumbrando. Empeza a chamarlle Dona Margarida. A fin de contas vai ser a tua xefa. Ai, como amo a esa muller. Vaya, voulle a presentar a mamá. Ánimo, Moncho, comeza unha nova era. Ou sexa, que con ela aínda vai ser peor que con don Anselmo, que xa manda carallo. Que podía facer? Que podía facer? Era a felicidade de dúas persoas namoradas contra o meu benestar. Ni no duvidei. Era visto. Do peor, dona Hortensia. Esa muller era do peor. É terrible. Divorciouse 4 veces. Cambiou de sexo. Antes era un home. Agora ten moita teta, pero antes era un home camionero. Terrible. Ainda por riba, diz que odia aos vellos a morte. Desgraciado, Anselmito! Vendes a tua nai por unha pendanga! Ai, non ten corazón! Terrible, mire, ten que acabar con esa relación, que senón métena no asilo, dona Hortensia? Mira que lle digo. E ainda por riba, a tipa di por aí que quere quitarlle os cartos a don Anselmo. Non hai misericordia! O que vai ser de nós no mundo? Non hai piedade, condenado! Pero por que me pega a mí, mire? Ainda por riba que yo veño contar. Para desfogar! Un respeto, que son unha persoa maior! Cando chegou don Anselmo con Margarida, os berros e as vareadas de dona Hortensia escoitábanse na choupana. E non sei como a mamá conseguiu enterarse. Sabe Dios, don Anselmo, é que as mulleres teñen un sentido especial para estas cousas, un sexo sentido que se chama. Foi espantoso, amigos, horroroso. Cuspiu e insultou na avenida polos pelos, botou na fora. A muller saliu dali como puido, claro. Iso sí, con brazo roto. Xa non se van volver ver máis. Non, Margarida di que non quere estar cun home subxugado pola súa nai. A verdade é que do brazo non axudou moito. A xente parece moi repugnanta cando lle rompes un hueso. Digo polos árbitros, que eu teño experiencia con eso. E o peor é que mamá ameazoume con deserdarme se continuaba a relación. Claro, comprenderás, buscas que iso... Vale, tranquilo, don Anselmo, vostede ten que quedar co feito de que súa nai é unha bendita e quere o mellor para vostede. E se fixo algo con Margarida, pois sabería algo dela. Agradezo ter amigos tan sensatos, si señor. Acabou o xogo. Por aí de festa. Vou chamar ao Alvarito e a marchar por aí. Sí, home, diga que sí, total. Outra cousa non, pero mulleres por aí así, Por unha vez, amigos, perdeu o romanticismo. Así é a vida. Pero eu non podo decir que o sinta. Era visto.